¿Fixe che los deberes? Sí, tía, xa fixe, onde vai? Os de coñecemento do medio tamén? Tía, eso xa non temos. Ai, veña, tes este parello. Lavaches as mans? Sí, tía, xa la vei. A ver, Antón, acabo a 2-7, 7x3. 7x3... Sí, 7x3. 7x3... 21. ¿Cómo? 21. Voy ben, Antón, mira, que estés todo desordenado. E as cousas hai que quedar todas ben colocadinhas en o seu sitio. E limpar todo moi ben. Porque canto mellor ordenado teñes o cuarto, mellor ordenada terás a cabeza e mellor poderás aprender. ¡Ay! A capital de Australia. ¿De Australia? Sí, de Australia. En Australia hai canguros, hai koalas, hai eucaliptos, como aquí. Canberra, Antón, Canberra. Canberra, tío. O can ladra, non berra. ¡Uy! Pero estás todo desabrigado. Es que poñer uns calcetins máis gordos. Era o que nos faltaba, que colleras agora un constipado.